señor Vázquez. Pues poco puedo hacer, aparte de lamentar tremendamente os argumentos e as conclusións as que chega a voceira do Partido Popular. Pouco hagas engadir algúns matices en torno ás súas aseveracións, non? E aseveracións que así aquí se verteron. Primeiro é que en Alternativa Galega de Esquerda aínda a risco de semellar cándidos e ilusos creemos na separación de poderes. Pouco importa o que onte dixera o conselleiro, polo tanto, máximo responsable do goberno en materia educativa, con que o grupo parlamentar, polo tanto, ao marxen do executivo e parte do legislativo, dentro da súa obriga de impulso ao goberno e de control ao goberno, propoña unha solución a este conflicto. Iso creo que é a obriga do Partido Popular. Por iso, nos non entendemos que porque onte se teña respondido a ninguna pregunta, o Partido Popular poda facer deixación das súas funcións como grupo parlamentar que sostén o goberno. Iso en primeiro lugar. En segundo lugar, chamarlle planificación, ampliación e redimensionamento da oferta educativa a facer recortes é algo, digamos, cando menos, permítame que chamarlle como un eufemismo, non? Porque sempre que o Partido Popular planifica e reorganiza é para recortar. E claro, ese é o problema. Ese é o problema. Moi poucas veces, dende logo na miña experiencia, breve experiencia parlamentar, se fai unha planificación para incrementar plazas, incrementar o número de centros. Claro, e ese é o problema, non? Do neolinguaxe habitual do goberno e, desgraciadamente, do grupo que sostén o goberno. En segundo lugar, consensuado, que esta decisión foi consensuada, que é outro dos grandes elementos do metarrelato do Partido Popular. Home, tamén a transformación do IESAS Mercedes de Lugo sería consensuada, non? Cando dimitiu en pleno toda a equipa directiva, cando se manifestaron milleiros de persoas, eso tamén foi consensuada. E supoño que as queixas dos alumnos afectados que se quedan no limbo por non continuar os seus estudios tamén é un consenso, dende logo, aceptado pola súa parte. Cando certo é, como aquí me trasladan compañeiros, neste caso do Bloque Nacionalista Galego, porque o coñecen de primeira man, que os alumnos do Centro Portobello fixeron constar na súa propia folla de inscripción de matrícula que optaban por esa modalidade de ensino por imperativo, e así o fixeron constar. Vostede, que ademais, supoño, terá contactos na Delegación Territorial de Educación de Ourense, pode acceder a esas follas e comprobar que o que estou dicindo é certo. Polo tanto, o consenso foi en base a o tomas ou o deixas, que esa é a maneira habitual en que o goberno galego entende o consenso. Unha imposición. Que é imposición. Pero no rematando, señor Vázquez, que remato, remate. É unha solución e, polo tanto, é o único que buscamos. Pero aclarar unha cousa. Se nos convida aquí a que miremos a realidade educativa de Ourense e de Galicia con optimismo. Claro, é moi fácil non caer no pesimismo desde un coche oficial ou mesmo desto dende este escano. Pero non, a cuestión non é que nos vexamos a realidade con optimismo ou pesimismo. A cuestión é que a sociedade galega, a cidadanía, poda disfrutar do optimismo que ten o goberno galego. Pero esa non é a realidade, señora voceira do Partido Popular. Máis nada, moitas gracias. Gracias aos demais grupos, por certo, por o seu apoio.